Pero agora imos falar de marisco, máis que de marisco, de marisqueo. Como apañalo, Imos falar da ferramenta que utilizan. Isto que ven sendo? Ese é un sacho dos espadíns. Un sacho de que? De apañar navallas. Isto só para as navallas? Como se apañan as navallas? Para as navallas é máis para andar a peta. A peta? A peta chamase cando o burato desa meixa non está moi clariño, petas así encima, e o burato, se lle petaras á porta, e o burato abre máis. Entón, faz así, e xa o colles. E aos espadíns hai un buratiño dunha navalla, que é como se fora a huella dun dedo así na area, e faz así, aprétalo hacia ti, botas na man... Esa é a navalla? Esa é a navalla. Sabes que utilizaba eu? O qué? Eu utilizaba unha varilla. Eso, Chupaba a varilla, ela apertaba, tiraba para arriba... Para as navallas? Para os ligueiróns. Pero que varillas. Tamén. Non, as navallas non eras capaz de coller Bueno. Eso sí que se usa. A navalla é un bicho moi listo. O lingueirón, si podes botar o sal, é máis coller a fisga, que se chamaba, que tiña unha puntiña cónica, que tiña así dereitiño. Porque a navalla vai dereito. Ese é o ganchelo para coller as ameixas ao burato. Ai, para esas ameixas. Claro. Entón, que faz? Daslle para baixo isto que saen como unhas burbulliñas. Así. No, así. Así. Ves o buratiño, Ves os buracos. Ves dos buracos así grandiños, separados. Esos son as finas. Entón, colles con isto quedan como por aquí. Sí, hai que escarabellar. Escarabellar ben, Escarabellar, porque sí, está un pouco fondas, abaixo. Ese pasameixas, sí. Mira, esta que vexo así un pouco máis antigo, Eso era o que se usaba antes para ir aos berberichos. pois é derecho. Sí, Eu aos fomos berberichos. beberechos cantidade de veces e nunca vin ese treviño. Porque eres ao mellor con isto sí. eres máis novo, ao Isto mellor. sí. Ese xa vello. E con aquel tamén, co raño, Corraño. Postos co raño, O raño é Claro. aquel, claro. Depende da zona, Antes usabas o rastro, non se usaba o raño. Iso pesa un Meus pouco, tempos, non? Sí, eso pesa moito. Hai que ir ao gimnasio un pouco Non é máis, así, non? Sí. Sí. Isto vale tanto para mariscar A pé. como dentro da embarcación, En Vilanova a pé non a usamos. non? No, en Cambados sí, me parece. Sí. En Cambados Sí, usádela. sí. E dentro da embarcación exactamente igual. Desde a embarcación Desde a embarcación, ten unha vara moito máis larga. Claro. E aí ve... Aí hai que... Ao final Hai acabas. que... Sí. Eu deixeino porque me decatei que non era para min. Seguramente. Non era para min porque... Pero tiñas familia que se adicaba a isto? Claro. Claro, De entón... familia mariñeira, xa dende pequeniño, pois había que ir. Ao principio gustábame moito, como a todos os nenos, pero despois, cando empecé a notar os efectos secundarios, dime conta que había que cambiar de oficio. Porque estas ferramentas son imprescindibles para mariscar, pero creo que a máis importante de todas elas é a que levamos nós aquí detrás, non? O lombo, Ese é que paga a factura todo. que hai que doblar. Más as cervicales. E logo pasa a factura, como che pasou a ti, non? Porque mira, ahora os nosos fillos, calquera pai, lle di, que queres ser cando seas grande? Que queres? Estudia. Non seas como a min un burro, ir ao mar ou ir... burro? Bueno, Non. un burro quer decir que non seas con un traballo tan inferior. El elige algo mellor. E perdeuse unha generación de mariscadoras, de patróns de barcos, de bateeiros, porque quixemos que os fillos foran e tal. Pero na miña generación, nadie che dicía, que queres ser cando seas grande? Miña meniña dicían, filliña, dixo miña nai un día, non sei en que día foi. Vente, hai que deixar a escolinha para ir a ganar para comer. Eu sei no que tiña 9 anos. Eu sei no que tiña 9 anos. Con 9 anos empezaches a mariscar. Se tiveses a oportunidade, que che gustaría ser? Mariscadora. Mariscadora? Sí. Non hai oficio tan bonito como o Eu de mariscadora. daquela quería ser enfermeira. Despois a vida foi-me levando e agora non cambiaría o de mariscadora por nada do mundo. Pero que ten o marisqueo que enganche tanto? Uau, porque é moi bonito. É moi bonito. É moi duro, moi estresante, porque o mar baixa e sube nun ya, e hai veces que che dá tempo a coller o marisco e hai veces que andas a trompicóns. Que andas moi lixeirinho. Que non che dá. Pasa factura, pero o máis bonito é facer tamén o que a unha lle gusta. Sí, Vemos ademais aquí- hai aventura, no Sí, mar. home, sí, hai tanta aventura, ás veces demais. A veces Ás estabas... veces demais. A semana pasada, en Vilanova, nun buraquiño que había, apareceu un pulpo. Sí. De 2,5 kilos, casi na beirada de todo. E agora no momento no que estamos, que podemos atopar? Nós non podemos ir a apañar nada, a xente que non ten a licencia, que non se dedica a isto. Entón, que podemos mercar estes días?
Temos por aquí. Berberichos O que japónicas. O que Mira, vemos irades. por aquí. Eso, ¿Esta berberecho. qué? Esta es un berberecho, Eso é o ¿no? berberecho, sí. Moi ben. E estas, ¿qué Esa diferencia japónica. hai entre estas que temos Esas, aquí? na nosa playa non as hai, estas son No, chirlas. chirlas, esas Estas son no hai. donde o mar A ver, está bravo, donde hai sí. para ver, Chirlas. por ejemplo, Estas la son lanzada as ou por aí. chirlas. Esas son as chirlas. En que Pero estas non se son de aquí. diferencian destas, por exemplo? No sabor, mira, no precio, en na todo. cuncha, en todo, en todo. En todo. Sobre todo no En precio. todo. Sobre todo no sabor e no prezo, non? No sabor, No sabor e no prezo. Sí. Moito mellor sabor esta, non? Sí, a pesar de que esta non é a nosa originaria. A nosa originaria é a babosa, pero está desaparecendo. Nadie, non sei se lle importa a moita xente, pero está desaparecendo E a fina non sabemos se o cambio climático, se as aguas quentes, si o non dragar nos ríos, cambiar facía falta dragar en algúns sitios para que se renovara o sustento, porque a babosa sembrase e desaparece. Onte fixeron un muestreo en Vilanova que foron para un proxecto que sí que se intenta a veces, foron para coller 80 pezas e non foron capaces. O sea, que estamos vivindo un mal momento, non? Mal No momento, maristeo. mal O sector momento. está pasando mal. Mal momento, Porque moi cales malo. son os problemas? A parte da escaseza, que problemática? Os problemas é que, por exemplo, esta ameixa, nós non podemos coller, Ya. porque é un tamaño moi pequeno. Ten que ter un mínimo de talla. Para iso tes aí o calibre, claro. Sí, Para iso tes hecho o Esto calibre. sirve para isto, ¿no? Eso. Entonces tiña que ser de 35 e esta Non ten. non chega Non nin ten. a 20. Exactamente. Entonces esta non sería comercial para nós. E non nos E medra. os profesionais e as profesionais estades concienciadas de que efectivamente hai que respetar os tamaños. Sí, es que non Estás che queda... coidando iso? Non che queda máis remedio porque senón non podes vender. Ademais, agora, con a lei que temos agora, hai que ter a trazabilidade enteira. Desde que sale do mar, ti pasas, sales do mar co teu lote de marisco, co que podes pañar, que, por exemplo, en Vilanova estamos pañando 4 ou 5 kilos, porque non temos pa máis. E leválo ao punto de control, no punto de control pesa ancho, lévalo para a lonxa... Comproban a medida. Eso, tes que chegar á lonxa e pesalo, así como entras para saber que nin falta, nin sobra, nin se aumentou, nin... E despois na lonxa xa quedan as cestillas e toda... O marisco Así que problemas pasa varios, non? por Cambio controles, climático que está afectando o estado das rías, tamaño, en fin, escaseza de produto, e a iso podemos sumar tamén o furtivismo, que é outro problema engadido. E máis os vertidos. E os verquidos. Os verquidos, Pero os o verquidos, furtivismo, hai algo que se repite todos os anos, que é o furtivismo de bañador. Sí. Non? Agora que estamos aí todos pensando en ir á praia, de paso que imos, hai quen vai, pero volve para casa ben cargadiño, co que non é deles. Estamos a falar deses turistas ou xente daqui que vai á praia non só para tomar o sol. Imos saudar a un vigilante precisamente desas praias, en concreto en Cabo de Cruz, está aí, pertence á confraría de Cabo de Cruz, e dedícase a vigilar, a controlar que os turistas non leven das praias o que non lle corresponde. Que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como é o teu nome, perdón? Son Fran Carril. Fran Carril. Hai moito traballo, Fran? Hai moito que controlar nas praias ou son casos raros? Sí, hai moito que controlar, sí. Hai moito que controlar. E a xente, cando te achegas, cando ves que están tratando de mariscar, e te achegas e lles dis que non poden facer iso, como reacciona habitualmente? Normalmente reaccionan ben, pois dixe que perdón e tal, e que volven sembrar o marisco. Normalmente non hai problemas. Ca xente que está así nas playas non é o mismo que cos furtivos. Non suele haber problema. E quizás máis por descoñecemento, mellor? Bueno, un pouco de todo, pero no, a maioría saben que non poden, pero arriesganse. Claro. O principio sí que sería por descoñecemento, non? Hai anos, sí, claro. Hai anos, sí, claro, hai cando anos, todo o mundo sí, estaba pero... feito a ir ás praias e coller o que lle petara porque parecía que era de todos e polo tanto era libre. Exacto. Pero isto hai moito tempo. Sí, claro, máis antes había outra cantidad de marisco que non hai agora, entón... Claro.
hai que vigilar ben, senón... E como vos organizades para traballar? Como facedes o voso traballo? A ver, vos chegades á praia, uniforme levades ou non? O uniforme é un chaleco naranxa que pon vixianza da cofradía. E nada, vamos paseando, cada un ten asignado, cada dous temos asignado un cachiño de praia, dedicámonos a pasear e a informar a xente que vemos que está a coller o marisco. Cantos sodes? Somos 9 en total. Levaredes papel e bolígrafo para escribir, non? Ou non sancionades? No, no noso caso non sancionamos, no, nosa labor é informativa nada máis. Que ne sancionan xa son os guardas rurales, os guardapescas ou a Guardia Civil. Nos é unha labor máis que nada informativa e por eso nunca hai discusións ca xente, ou casi nunca, vamos. Xa, pero haberá quen si vos fai caso, obedece o que vos decides, non? Despois de informalos, e haberá quen non, que pase de todo. Aí que facedes? Aí, pois, infórmase os guardas rurales, eles xa se encargan de, tomarlle os datos a xente, e entonces que xa lle poñen unha multa. De inmediato chegan eles á praia e xa se fan cargo da situación. Sí, xa se fan cargo eles do tal, identifican a persoa, collenlle os datos, dependendo da cantidad de marisco, pois, ala vai a unha multa. Pois moitísimas grazas, Fran Carril. Nada, un placer. Un placer. E non traballedes moito, home, non traballedes moito. Sodes necesarios, desgraciadamente, pero o mellor sería que o voso traballo non existise, non? Porque iso sería que estamos todos concienciados para respectar o que é das praias, o que é das mariscadoras. Nunca se respeta de todo. Nunca se respeta de todo. Porque hai quen di un puñadiño po arroz, un puñadiño po netiño po arroz. Pero se baixan 300 personas á playa, e cada unha leva un puñadiño pa un arroz, po ano nós non temos nin pa o noso arroz, nin pa pagar os seguros. Ali nos, esta semana, ademais que me cadrou que me chamaron onte a unha casa, bueno, e dixéronme, aquí nesta zona nós temos vigilantes, guardias rurales, e nós vixiamos todos os días grupos de mulleres, as zonas, Vilanova é todo playa, todo o litoral de Vilanova é todo playa, entonces hai que vigilar todas as zonas. E somos, non sei se somos 14 grupos de mulleres de 2 ou de 3 personas. Pero claro, ao ir a mariscar non podes ir a mariscar e máis a vigilar, entonces ese día e a xente si que o sabe e decíame ela, é que a señora esa baixa e cando vai para apañar pon a parte de arriba do biquini. E baixa, escarabella, enche o biquini, a parte de arriba e máis de abaixo. Chega arriba, bota na nevera e volve a baixar outra vez, así, cando non vai mariscar. Bueno, temos que facer un alto, así que grazas por vir. Felicidades, moitos parabéns polo Día do Carme, a celebralo como é debido. Parabéns tamén polo voso traballo. Gracias. Temos que poñelo en valor. Ben, facemos un alto, como